Que tal, como estades? Propoñémosvos viaxar ata o sur da provincia de Pontevedra, ata as comarcas do Val Miñor e do Baixo Miño, unhas zonas que plantaron cara aos sublevados e que foron as últimas en caer tralo golpe militar. Esa capacidade de resistencia fixo que tamén a represión fora cruenta nestas zonas. Os fascistas puxeron en marcha unha operación para limpar os montes de fuxidos e o resultado foron polo menos 77 vítimas documentadas no Porriño, 117 en Tui e 120 na Guarda. A cifra global é moi difícil de calcular, pero hai uns días expertos na reconstrucción da memoria estimaban en 650 o volumen de asasinados nestas comarcas. Para lembranza quedan episodios durísimos como a da Volta dos Nove, a execución en Baiona de nove veciños do Valmiñor o 15 de outubro de 1936, ou os asasinatos do alcalde de Tomiño en setembro dese ano, ou do rexedor da Guarda Brasilino Álvarez e o seu predecesor Manuel Noia Gil, ou o asasinato do concelleiro Camilo Carrero. Outros, como Xoán Noia, Xerardo Álvarez Gallego ou Antón Alonso Ríos, puideron salvarse, pero víronse obrigados a agocharse e fuxir. Mais a represión non se cebou só cos líderes políticos e sindicais, chegou tamén a médicos, farmacéuticos, empresarios e mestres, persoas influíntes que foron masacradas polos fascistas. Nos tres concellos do Valmiñor vemos que os asesinados, os paseados, os fusilados, son xente de clase obreira, xente de clase labrega, únicamente teríamos no caso de Nigrán a un mestre, pero é que en Tui fusílase e condénase a morte a dous médicos, o maior empresario da zona, un dos maiores empresarios da zona e o seu fillo son fusilados, é fusilado o capitán do corpo de carabineiros, é dicir, hai unha excesiva ansia de venganza por parte dos sublevados. Percorreremos o mapa da represión nestas áreas coa axuda do historiador Carlos Meixome e poñeremos o foco en dúas familias especialmente castigadas polos fascistas, a do médico de Tui Darío Álvarez Limeses e a familia de Manuel Domínguez Pacheco, Taxota, do Concello Pontevedrés da Guarda. Álvarez Limeses, pai do poeta Xosé María Álvarez Blázquez e avó do tamén poeta Pepe Álvarez Cácamo, foi fusilado en outubro do 36 en Tui. O meu pai, cando quería falar do seu pai, se lle cortaba a voz, non era capaz. Empezaba a falar, a lembrar cousas do pasado do seu pai, e era incapaz de continuar, non? Tamén foi duramente perseguida a familia de Manuel Domínguez Pacheco Taxota, emparentada cos Noia Gil e duramente represaliada na Guarda durante e despois da Guerra Civil. A súa filla, nonaxenaria Darina Domínguez Andrés, é a memoria viva do corrido. Tres tíos seus foron asasinados e a súa nai, a avoa e o pai foron encarcerados. Lo más difícil es que era un terror, yo creo que es lo que tenía mucha gente. Mi padre siempre dijo que en la Guardia había muy buenas personas, pero esos años que se vivieron, por todo lo que yo llevo oído, pues eran terroríficos. Desde hai anos, as asociacións memorialistas tentan rescatar da memoria os nomes de todos estes homes e mulleres represaliados polos fascistas, como a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, Condado e a Louriña, que preside Elena Pousa. Hai uns meses o equipo de Histagra conseguiu recuperar os corpos de catro veciños de Moaña asasinados en outubro do 36 e que permanecían sepultados na fosa de Cabreira, en Salvaterra. Agora a comisión pon o foco na fosa de Soutelo, en Salceda, onde estarían enterrados sete paseados. Estes foron matados ali na zona do Picado, o Monte Picado, un monte que hai aí en Salceda, onde mataron a varios. Entón, logo sabes de que nos truxo e que están soterrados aí porque o cura apuntou nomes e todo, non? E días. Entón, agora o que non sabemos é se están os catro, se están sete, se están todos no mesmo lugar. E logo a dificultade das probas de ADN engadidas porque non temos familiares directos. Ese xa nos complica. Pero bueno, en principio xa déronnos uns cartos para empezar a exhumación. E seguramente, a mellor neste verán, pois comezamos a facer. Nos minutos conversaremos con Elena Pousa, que investigou ademais o devir das mulleres encarceradas na prisión de Tui durante os anos da Guerra Civil. Pero antes repasamos algúns dos asuntos que marcaron a actualidade estes días. Son As novas da memoria. Primeira reunión en 4 anos do Consello de Memoria Democrática da Coruña. O Concello decidirá se retira as honras a 14 personalidades do Concello que teñen presenza no Rueiro ou gozan de distinción, como Pedro Barrié de la Maza, José Calvo Sotelo, o alcalde Alfonso Molina ou o pintor Álvarez de Sotomayor. Todos figuran nun informe xurídico elaborado polo Instituto Cornide que propón retirarlle as honras en cumprimento da Lei da Memoria Histórica. O Pleno Municipal ten a última palabra. Mentres, presos políticos na ditadura piden que Manuel Fraga deixe de ser fillo adotivo da Coruña. Aseguran que o político de Vilalba, que foi ministro con Franco, non merece esta distinción nin tampouco os recoñecementos sociais que aínda posúe. O manifesto está asinado por 44 presos e presas e conta co apoio de 63 historiadores e 56 entidades de toda Galicia. O Concello de Vilagarcía feminiza o Rueiro e cambia a denominación de rúas que levaban os nomes de personalidades destacadas do franquismo. A rúa Conde Vallellano pasará a ser Clara Campoamor, Rivero de Aguilar levará o nome de Laureano Gómez Paracha, Fariña Ferreiro será bautizada como Maruja Mayo e a rúa Xeneral Yagüe pasará a denominarse Luis Pando. Ademais, incorpóranse máis nomes de mulleres ao Rueiro, como de Carmen Meaños. Cambios que foron aprobados co voto a favor dos tres partidos de esquerdas e a abstención do PP e que entrarán en vigor antes de setembro. Falan o alcalde de Vilagarcía, Alberto Varela, e a directora xeral de Memoria Democrática do Goberno Central, Zoraida Hijosa. Cumplimos también con una obligación que tenía esta ciudad con la memoria y con las personas que fueron víctimas de una dictadura y asesinados. Todos los ciudadanos y ciudadanas de esta ciudad se pueden sentir honrados, bueno, pues con su equipo de gobierno y con que su equipo de gobierno, bueno, pues esté haciendo lo que se hace en democracia, ¿no? Que es quitar los honores, bueno, pues a personajes que lo que hicieron fue, bueno, pues asesinar. Tamén Ribadavia decidiu cambiar o seu rueiro. Vaille dar o nome de Castelao a unha das rúas máis céntricas da vila, a rúa Muñoz Calero, vinculada ao réximo franquista. A proposta de cambio foi aprobada en pleno pola Corporación Municipal en cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Redondela rende homenaxe aos sete represaliados de Soutoxuste en 1936. O consistorio instalou na estrada que une Redondela con Pontevedra, onde foron fusilados, un panel cunha ilustración de Castelao en memoria de José Bermejo, José Bouzón, Estanislao Fernández, Germán Parga, José Rodríguez, Ricardo Rosales e Pedro Villoldo. No acto participaron familiares das vítimas, a alcaldesa Digna Rivas e o subdelegado do Goberno en Pontevedra, Abel Losada. Varias entidades solicitan ante o Ministerio de Presidencia que a cidade de Ferrol sexa recoñecida como lugar de memoria histórica democrática e que sexa incluída no inventario estatal destes lugares. A petición, impulsada pola Asociación de Memoria Histórica Democrática, está apoiada por historiadores e outros colectivos culturais. Trátase, segundo o historiador Xosé Manuel Suárez, de reivindicar o Ferrol democrático fronte ao relato do Ferrol do caudillo. Por primeira vez, unha vítima de torturas do franquismo declara ante a Fiscalía. Trátase de Blanca Serra, militante da esquerda independentista catalá, torturada e vexada na comisaría barcelonesa de Vía Laietana no ano 1977. Tras abandonar os xulgados, declarou: Día per la memoria. Hoxe é un gran día para a memoria e para recuperar a memoria da xustiza e recuperar un pasado que non rematou. Por outra parte, penso que é moi importante que a mocidade coñeza o que pasou hai anos. Saber que pasou é moi importante. Dous Stolperstein lembran en Bueu a José Ferradás e Manuel Rey, dous mariñeiros do Concello que foron asasinados no campo de concentración nazi de Mauthausen-Gusen no ano 1941. No acto participaron familiares das dúas vítimas e a investigadora María Torres, que estuda a memoria dos galegos que pasaron por estes campos. A Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica colocará Stolperstein en Lugo para lembrar os 39 veciños de 9 concellos da provincia que foron deportados e morreron en campos de concentración nazis. A Xunta esixe aos Franco asumir o custo de abrir a Casa Cornide, declarada ben de interese cultural. A Consellería de Cultura ameaza con sancionar con 3.000 euros os herdeiros do ditador por ser unha obriga inherente aos propietarios de inmobles declarados BIC a súa apertura ao público. O Concello de Oleiros súmase á petición colectiva para que o pintor coruñés Francisco Miguel protagonice o Día das Artes 2026. Francisco Miguel foi asasinado no 36 e enterrado nunha fosa común do cemiterio de Bertua, en Carballo. Os seus restos foron recuperados recentemente pola Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. E E co gallo do ano Castelao, hoxe traémosvos un proxecto que busca divulgar a figura de Castelao tomando como fío condutor a música. Fan un recorrido por Galicia desde Alalá, Xotas, Muiñeiras, coa guitarra. Entonces, inspirándome na figura de Castelao, tentando ser o máis versátil e abrir o abanico o máximo posible, pois facer unha parte máis de presentación do libro e unha parte musical. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. As estradas galegas, escravitude e crime. Quen podería esquecer os centos de mortos que apareceron nelas? A lei da cuneta, din os civiles e os falanxistas, sabendo que xa se entende o que queren dicir, sen dicir máis. E algúns dos que fan eses traballos forzados nunha estrada saben que foi naquela volta onde se topou o cadáver dun achegado ou dun amigo ou dun home de ben que coñecían de sempre. As estradas galegas, Nova Galiza, 10 de outono de 1937. Sacas, paseos, fusilamentos, torturas, execucións. Calcúlase que arredor de 2.500 persoas puideron ser asasinadas polos franquistas na provincia de Pontevedra durante a Guerra Civil. Militares, gardas civís e falanxistas iniciaron unha cacería en todo o territorio xusto despois de que na mañá do 20 de xullo do 36 o capitán Antonio Carreró dera lectura en Vigo o bando no que se declaraba o estado de guerra. A batalla de Vigo foi anticipo do que acontecería despois no Val Miñor e no Baixo Miño, as zonas que centran hoxe a nosa atención. Zonas onde a cifra de vítimas foi enorme debido á presenza da prisión de Tui e os campos de concentración de Camposancos e Oia, que acolleron 6.000 e 4.000 presos respectivamente. Saudamos o historiador Carlos Meixome, que leva anos estudando a represión franquista nestas dúas comarcas e que foi, durante 16 anos, director do Instituto de Estudos Miñoranos. Carlos Meixome, que tal? Benvido. Hola, moitas gracias e moi ben. Desde que se declarou o estado de guerra, nada máis producirse o golpe militar, os sublevados comezaron a facerse co control de todo o territorio. Teño entendido, se non estou equivocada, que o Valmiñor caeu ao arredor do día 25 de xullo e pronto empezou a represión nesa zona, non? Sí, efectivamente, máis que o 25 foi xa o 24, foi xa o 24 a mitad da tarde, a mediodía, máis ben, a primeira hora da tarde, cando entraron as tropas, despois de ter que resistir, bueno, que derrubar varios lugares de resistencia. O máis importante deles foi en Canidos, aínda en Vigo, ainda pertence ao Concello de Vigo, en Canido, onde se xuntaron as xentes da zona do Valmiñor, fundamentalmente de Nigrán e de Bayona, e ali estuveron 2 días intentando cortar o paso das tropas, pero bueno, despois interviu un hidroavión de Marín que tirou algunha que outra bomba e claro, pois aquelo xa parou. Despois houbo algunha barricada á altura de San Pedro da Ramallosa, máis ben do alto de San Pedro da Ramallosa, que despois tristemente orixinará o fusilamento de 5 veciños de Nigrán, e finalmente chegaron ás portas de Bayona, onde había outras barricadas e foxas, pero bueno, xa aquelo xa non daba máis para sí. O 25 foi cando empezaron as detencións, masivamente, e despois o castigo virá máis tarde, claro, virá máis tarde, sí. Precisamente aí en Baiona, onde vostede se está a referir, foi onde se produciu quizáis un dos episodios máis duros, non? A coñecida como Volta dos Nomes, a execución de 9 veciños do Valmillor o 15 de outubro de 1936. Podemos recordar como foi a historia? Pois sí, imos ver. O Valmiñor, que tiña na altura, pois, sobre 15.000 habitantes, os tres concellos, era un mundo agrario, sobre todo especialmente Gondomar, e mariñeiro, especialmente Bayona e Nigrán. Os sindicatos mariñeiros eran poderosos e os sindicatos agrarios, as asociacións agrarias, moi fortes. Os sindicatos mariñeiros estaban vinculados á CNT, a tradición anarquista era forte. Por lo tanto, especialmente no mundo mariñeiro, e cando se produce o golpe, as xentes fuxen, refúxanse onde poden, e hai dous irmáns moi buscados, que son Luis Pérez Luis e José Pérez Luis. Luis Pérez Luis é dirixente da UGT, concelleiro, dirixente do PSOE, mentras que Pepe, que tiña xa unha longa historia sindicalista en Buenos Aires, onde se formara, e expulsaron coa dictadura argentina, mandaron de volta, era anarquista, cenetista e faísta tamén. Bueno, agocháronse en varios lugares e finalmente foronse a agochar á casa de un veciño de Sabarís, que era cego, un señor que tamén estuvera na Argentina, maior, que tiña unha criada de servir, unha señora de servir moi maior tamén, a señora Perfecta, na que ese non era o seu nome, era como lle chamaban, e os falanxistas de Sabarís empezaron, bueno, isto sucedeu en moitos lugares, que si levaba moito pan, que si mercaba o periódico e o señor Ventura era cego, e todas estas cousas levaron a sospeitar a Falanxe e a Guardia Civil que ali estaban agochados. Efectivamente, entraron nesa casa e un dos irmáns, un dos Ineses chamábanlle, porque a nai chamábase Inés, disparou e feriu a un falanxista, a Luis Refojo Mariño, feriu con unha mala ferida e ese día, o sea, estes feitos foron o día 14, o día 15 morreu. Antes do enterro do falanxista, que foi o día 16, o cabo Manuel González Pena, que era o comandante de puesto e un dos terribles matadores da zona, dos victimarios máis sanguinarios, ordenou, colleu un grupo para irse a Vigo a buscar alguén con quen vengarse. E esta era a palabra, non? Era unha vinganza inmediata. Foron a Vigo, quixeron entrar no cárcere, non lle deixaron coller a ninguén, por fin foron a unha especie de campo, no, de cárcel aberta que había en María Verdiales, no frontón, e ali colleron a nove, cinco de Bayona e catro de Panxón. Trouxéronos a Bayona, o día 15 foi unha paliza constante e o día 16 pola mañán, a madrugada, ás 6 da mañá, cando chegaban os barcos do mar, pois matáronos nun lugar que se chama desde aquel momento a Volta dos Nove, ou Curva dos Nove, en estes apelativos. Ese mismo día 16, pola tarde, houbo unha gran manifestación de apoio no enterro do falanxista, é dicir, que evidentemente hai unha relación directa entre o falanxista e estas nove mortes. Ás veces fálase de cando empeza a recuperación da memoria. Neste caso, pois empezou inmediatamente despois dos feitos. Os feitos foron tan traumáticos que aos poucos días no lugar en que se cometeu o crimen apareceu unha raya horizontal cruzada por nove rayas verticais. Eran a homenaxe que se facía, pero esta homenaxe fíxose inmediatamente despois dos feitos. Durante anos borrábanse esas marcas, esas cruces, pero volvía a aparecer. Nos anos 70 e tantos seguíanse facendo as cruces no lugar en que mataron a estes nove veciños do Valmiñor. Algunha vez soubose quen colocaba esas cruces? Bueno, claro, aquí ven a literatura fantástica, ¿no? Unhos dicen que era unha señora que estaba media tola e que facía estas cousas. Outros din que eran as leiteiras de Baredo, cousa máis razonable, que entraban a Bayona, viñan repartir o leite a Bayona ás 6 da mañá, etc., e que facían esas marcas. Pero o certo é que durante máis de na plena dureza da guerra, na plena dureza do franquismo máis brutal, nos anos 50, nos anos 60 e nos anos 70 seguiuse facendo esas marcas e aí estaba a memoria, aí estaba cardándose a memoria. Esquecéronse os pequenos crímenes, digamos pequenos porque mataban a unha ou a dúas persoas no Valmiñor, pero aquelo quedou marcado para sempre. Nove mortes que se suman a tantas outras, non?, que se localizaron na comarca. Hai 77 vítimas documentadas no Porriño, 17 en Nigrán, 15 en Gondomar, en fin, a listaxe é interminable, tanto na zona do Valmiñor como tamén no Baixo Miño, non?, que foi a última zona en caer de toda Galicia, non, señor Meixome? Sí, efectivamente, vamos, o último punto en donde entraron as tropas sublevadas foi na Guarda, o día 27, o día anterior entraran en Tui. Aí sí que podemos falar, incluso en términos, digamos, relativamente militares, non é que fose unha batalla exactamente, pero sí do lado dos leales á República estaban os carabineiros, é dicir, xente preparada, que con armas en condicións, e entón sí que houbo unha certa resistencia hasta militar, hasta o punto de ser rechazadas as tropas e ter que ter tropas, artillería de Pontevedra na volta da Moura. Aí sí que houbo unha resistencia, poderíamos decir, con unhas certas visos de facer frente a un exército regular, vamos. Como se explica? A que se debe esa capacidade de resistencia precisamente nesta zona? Ben, no caso de Valmiñor xa comentei algo sobre a importancia sindical do movimento sindical. No caso de Tui, tamén non é só Tui, pero tamén é o Porriño, por exemplo, hai tamén un importante movimento sindical, moi especialmente cenetista, ademais, moi especialmente a CNT. Hai incluso algún líder que ten proxección a nivel estatal e que os principais dirixentes anarquistas pois o consultan ou falan con el, que é Gumersindo o Panadeiro, Santiaguiño, chamábanlle de nome. O movimento anarquista, a CNT, polo tanto, era moi forte en Tui. E tamén hai, e este eu creo que é un caso especial, quizáis o de Tui, eu creo que considero un pouco especial. Eu utilizo o término de violencia excesiva ou excedente, que é o que se comete en Tui, porque por exemplo, si repasamos os asesinatos que hai no Valmiñor, nos tres concellos do Valmiñor, vemos que os asesinados, os paseados, os fusilados, son xente de clase obreira, xente de clase labrega, únicamente teríamos no caso de Nigrán a un mestre, pero é que en Tui fusílase e condénase a morte a dous médicos, o terceiro médico fuxe e sálvase porque é capaz de agocharse, o farmacéutico é capaz de agocharse, se non o mataban, o maior empresario da zona, un dos maiores empresarios da zona e o seu fillo son fusilados, é fusilado o capitán do corpo de carabineiros, é dicir, hai unha excesiva ansia de venganza por parte dos sublevados. Bueno, isto pode ser debido. a que ao mellor algúns destes sectores sublevados estaban moi enfrentados con eles ou eran moi sanguinarios, especialmente un personaxe chamado José Peñarredonda, que foi o alcalde inmediato e despois militar e despois se integrou no exército. É dicir, que aí hai como un exceso, ¿no? Como un exceso sobre todo os sectores, pero tamén nos demostra eso, que había un sector civil en Tui republicano importante, moi importante. Bueno, é que estamos falando que só en Tui durante a guerra cometéronse 128 asasinatos e, como di vostede, non? Eran asesinatos nalgúns casos moi selectivos. Entre as figuras que caeron estamos falando do alcalde da Guarda, do seu predecesor, do alcalde de Tomiño, é dicir, había unha intención de descabezar o poder político e tamén o sindical. Sí, efectivamente. É certo que en eses 120 e tantos que comentaches ti están tamén algúns dos que estaban no campo de concentración de Camposancos, que foron condenados á morte, e algúns deles, en vez de fusilalos na Guarda, fusiláronos en Tui. Entonces eso engorda, digamos, un pouquiño o número total, pero aínda sacando a eses asturianos, que son 30 e pico, aínda así é un exceso con respecto de outras zonas, de outros lugares. Claro, non sei se o feito de que nesa zona pois estiveran situadas pois o penal de Tui, os campos de concentración de Camposancos e Oia sitúan esta área de Galicia, esta zona do sur de Galicia, como unha das zonas negras na represión franquista. Sí, claro, efectivamente, claro, solamente en Camposancos pois hai unha gran cantidade de fusilados, no? Estamos falando de que en Camposancos houbo 195 condenas a pena de morte, en que en Camposancos había un tribunal militar establecido solo en Camposancos para resolver os casos que se veían no mismo campo de concentración. En fin, que efectivamente eso agranda o número de mortos, pero tamén é porque había unha gran presencia social do movimentos sociais, do agrarismo. Antón Alonso Ríos vive en Tomiño, en fin, os irmáns Noia, un home tan rico como Brasilino, pois é un home que está ao frente dun concello republicano, en fin, os que xa falamos de Tui, de que había unha forte presencia republicana. E vostede adoita dicir que a represión non foi cousa duns cantos, senón que estaba perfectamente organizada e nela tanto a Garda Civil como a Falanxe xogaron un papel fundamental, non? Sí, a mí gústame recordar en este caso unha cuestión, e é que a Garda Civil naquel momento, e incluso en actualidade, é un corpo militar. Aquí quen decide que se fai, a quen se mata e como se mata son os militares. Son os militares. Son os militares ben a través dos mandos militares da Garda Civil ou dos propios mandos da Garda Civil. E a Falanxe actúa máis ben como apoio ou como executor cando recibe esas ordes, pero a responsabilidade é dos mandos militares. No Valmiñor hai dous mandos militares da Guardia Civil. Un é o capitán Rabioso, que ten o posto en Tui, en Bouzas, pero que influye e manda sobre a zona, e outro é o cabo Manuel Vázquez Pena, que se caracterizan pola súa excesiva ganas de venganza, ou no caso de Tui por un personaxe tan siniestro, pero terriblemente siniestro, como o comandante José Peñarredondo. E que papel xogou a Igrexa e o clero na trama represiva? Que papel xogou a Igrexa na represión? Bueno, en aquel momento nin Camposancos nin Oia tiñan frades, pero sí, sí é moi curioso. Sí, é moi curioso. Camposancos era dos xesuitas. Os xesuitas perden aquelo, o sea, son ao ser prohibidos pola República no ano 32, abandonan o Camposancos, no? Camposancos é despois ocupado polo exército, pero é moi curioso porque inmediatamente ao producirse o golpe e a irse convertindo Camposancos en un campo de concentración, regresan os xesuitas. É dicir, que os xesuitas regresan a onde vai ser o campo. De feito, eles conviven co campo. Están os xesuitas nunha parte e o campo de concentración ao seu lado. Despois, cal é o papel? Volvemos ao de sempre. Hai un cura que é o cura de Priegue. Priegue era tan, digamos, rojo, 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 como dirían os outros, que esconde aos perseguidos debaixo na súa casa. Ao lado del, o cura de Panxón, hai fontes orais que dicen que ele estaba presente cando se facían paseos e que levaba a pistola encima da sotana. É dicir, que hai un extremo e hai outro. No caso de Tui, que é máis importante, eu creo que no caso de Tui é moi curioso porque o bispado, a capacidade de liderazgo de Gumersindo o Santiaguiño, ao que antes citei, fixo que na cidade de Tui e incluso en toda a área de Tui non houvese casi ningún problema con isto, coas igrexas por parte dos anarquistas, nin nada polo estilo, ao contrario, hai incluso algún documento do propio bispado dicindo que non se molestara a ningún sacerdote, que se respetara, que non se entrara nas iglesias, que o señor bispo non fora interrumpido para nada. Tuveron o cuartel no seminario, ocuparon o seminario para ter o cuartel dos milicianos, digamos, pero, sin embargo, o que sí sucede é que nos 30 anos anteriores a Iglesia tudense, a través do periódico que tiñan, que se chamaba La Integridad, foron tremendamente agresivos co movimento agrarista na zona do Baixo Miño. Pero moi, moi agresivos, e iso eu creo que provocou que cando se resolve o problema dos foros, cando se resolven todos os conflitos aqueles, e non hai que esquecer que en Tui se produciu un momento terrible que son os sucesos de Sobredo en 1922, que teñen moitísimo que ver, é dicir, o que sucede despois do 36 en Tui, na zona de Tui, non se pode entender moi ben se non se ten en conta o que sucedeu en 1922, cando matan a tres veciños bueno, da zona de Guillarei naquelas protestas contra os foros. E aí sí que ten que ver moito a Iglesia, incendiando, malfalando, provocando, cos sacerdotes dicindo nas misas cousas terribles, etc. Aí sí que teñen moito que ver. É dicir, que ese foi o labor ideolóxico da Iglesia que foi clave, non? Pois Carlos Meixome, historiador, moitísimas grazas por toda a información e por axudarnos a comprender o avance da represión nestas dúas zonas de Galicia, nas zonas do Valmiñor e do Baixo Miño. Moitísimas grazas, unha aperta. Unha aperta e moitas grazas. Doctor Darío Álvarez Limeses, 58 anos, veciño desta vila. Na cidade de Tui, a 16 de outubro, outorga testamento. Aos seis fillos encarga que cuiden moito a nai, que vai tranquilo a morte que con serenidade acepta. Pede a todos que nas tribulacións do mundo e máis na dor que a vida vai traer teñan moita paciencia. Así mesmo asegura que mentres isto dicta está a sentir un grande consolo. Nesta hora pensa na súa muller, dona María Blázquez, e tamén nos seus fillos con máis amor que nunca, e non quere que choren. Con estes versos lembraba o poeta Xosé María Álvarez Cácamo o seu avó Darío Álvarez Limeses, fusilado no 36 en Tui. O poema forma parte do libro Os Cadernos da Ira, publicado por Espiral Maior no ano 1999. Pepe Álvarez Cácamo, que tal? Saúdos. Boas tardes, hola. No momento no que se produciu o golpe, Darío vivía en Tui, onde exercía medicina. Por qué? Por que foron a por él? Bueno, eu creo que hai un conxunto de causas, como en casi todos os casos de represión, violencia e morte, non? A primeira, claramente, é de tipo ideolóxico. Hai listados, como sabemos, existían uns listados, é dicir, a masacre non foi casual, sino programada, foi un xenocidio programado, non? E un xenocidio selectivo ao mesmo tempo. Entón, Darío Álvarez Limeses era un home progresista, de esquerda republicana, en ocasións anteriormente, bueno, en anos anteriores manifestara a súa vocación anticaciquil, bueno, e en Tui existía, pois, un conxunto de persoas do ámbito da dereita, da extrema dereita, falanxistas e tal, bueno, pois que consideraban que era que debería ser obxectivo de represión, non? De modo que cando entraron en Tui as tropas franquistas o 26 de xullo de 1936, unha das primeiras persoas que foron a apresar foi a Darío Álvarez Limeses. É dicir, tíñano moi claramente decidido nas súas listas. Que logo se engada a isto razóns emocionais, pois é algo que podemos considerar, pero nunca sustituir, nunca na análise destes feitos considerar que razóns emocionais, envexa, odio, etc., foron a clave fundamental dos asesinatos. É dicir, as forzas represoras aproveitaron ese tipo de emocións negativas para facilitar así, de maneira máis clara, a masacre, non? Sí, era unha práctica habitual tamén noutros casos, non? Claro. Que se sabe sobre as circunstancias da súa detención? Como foi? Como foron a por el? Como se enterou a familia? A verdade é que pouco sei, creo que entraron as tropas e foron, supoño que irían a por el así, si foron a súa casa en ese momento. Na casa tiña a consulta, é dicir, a casa e a consulta estaban no mesmo edificio, entón, ou ben estaba en ese momento na consulta ou estaría na propia casa, e o levaron á cadea, que estaba nos baixos do Concello, se non me equivoco. E como viviu el e o resto da súa familia aqueles días de incertidume? Porque pronto acabaron coa súa vida. Sí, estivo preso desde o 26 de xullo ao 31 de outubro, que foi cando mataron. E sabemos agora, porque unhas cartas que conservaba o meu tío Darío Álvarez Blázquez, o sea, perdón, Álvaro Álvarez Blázquez, o fillo máis pequeno, e que nunca nos mostrara, falecido Álvaro, os seus fillos toparon no seu arquivo esas cartas de Darío Álvarez Limeses desde a prisión dirixidas á súa familia. E son estremecedoras. E que din esas cartas? Bueno, o máis estremecedora desas cartas ás veces é comprobar como malia o enorme sufrimento e a clarísima certeza de que iba a ser asesinado, pois falase moitas veces de cuestións diarias, non? Domésticas, casi. Traédeme esa froita que vos pedín, ou as mudas, necesito máis mudas, bueno, cosas deste tipo. Pero ao mesmo tempo hai momentos en que, sí, claro, non podía ser absolutamente transparente, pero hai unha carta na que di: "Eu sei quenes son os que me acusan e levaríamos unha gran sorpresa, levaríades unha sorpresa se supésedes que algúns deles son persoas ás que eu axudei", non? É dicir, incluso pacientes del. Home, a mí se me escapan datos históricos concretos, pero pronto se saberá todo isto porque hai en marcha unha investigación na que van sair datos máis concretos sobre a represión. A represión no caso do meu avó, pero tamén a represión xeral en Tui, non? En xeral. El era consciente de que ia ser asasinado. Sí, era perfectamente consciente. Tuvo esperanzas, claro. Ao longo de todo este proceso houbo movimentos, pues, algún movimento destinado a conseguir un intercambio de presos dun bando a outro dos contendientes, diríamos, non? Que non foron en ningún caso admitidas polos fascistas, non? Non é o único caso, non? Houbo máis casos de pretensión de intercambio, como sabemos, Entre os posibles intercambiados estaría José Antonio Primo de Rivera. Non no caso do meu avó, digo en outras situacións. E, bueno, as autoridades militares, e moi especialmente a Francisco Franco Bahamonde, ese intercambio non interesaba. Primo de Rivera era un competidor, non? Era a competencia, diríamos así. Teño entendido, non sei se estou equivocada, que na cadea coincidiu co filólogo Aníbal Otero, a quen prenderan en Portugal, por certo, tras incautarlle uns apuntamentos de fonética que pensaban que era unha linguaxe en clave. Sí, efectivamente. É dicir, o apresaron, non sei se chegaron a pedir pena de morte para él, creo que sí, incluso. E Darío soubo que a clave era esas apuntamentos en alfabeto fonético que os carceleiros, as autoridades, pensaron que se trataba de unha linguaxe críptica, secreta e tal. E entón, gracias en fin, a información de Darío Álvarez Limeses, salvou a vida. Aníbal Otero salvouse, pero o seu avó non, foi condenado a morte tras un xuizo, imagino, totalmente irregular, como todos eles, non? Sí, ademais de ser un xuizo irregular, foi verdadeiramente salvaxe. Non me acordo agora o nome de outro médico que foi fusilado o mesmo día e que foi xuzgado o mesmo día nos xuzgados de Vigo. Bueno, agora non o lembro. Joder, eran moi amigos, dous médicos de Tui moi amigos e tal. Outro posicionado en unha actitude máis, diríamos, máis progresista ou máis de esquerda, non? Que Darío. Entonces, estaban esposados xuntos e Darío necesitaba ir con frecuencia ao baño e non o soltaban para realizar esa función. É dicir, iban xuntos esposados. É unha mostra máis da violencia e da crueldade, non? Sádica. E tamén da humillación, non? A necesidade de humillar e tal. Pero creo que no fascismo hai un principio de violencia gratuita. Toda violencia é digna de ser criticada, pero hai unha violencia gratuita que se delecta na propia exercicio da violencia, non? Aí está esa frase de José Antonio Primo de Rivera, a dialéctica dos puños e as pistolas. Entón, eu creo que hai un disfrute, hai un placer no exercicio desta violencia en este tipo de detalles, como, pues, vostedes teñen que ir a mexar, pois vayan xuntos e unidos polas esposas, non? Bueno, o xuicio foi un xuicio farsa como a maioría deles, como todos, diríamos, os que levaron a cabo os fascistas. E a pena estaba de antemano dictada, non? Dictada de antemano. Hai un detalle, e é que o militar designado para a defensa entrou bébedo no xuicio e hai quen o viu bebendo compulsivamente unas minutos, horas antes, nunha cafetería que estaba perto dos juzgados. Probablemente porque se enfrentaba a unha misión que era incapaz de cumprir, ou, bueno, ou porque era un alcohólico, non o sei, non o sei. Pero é moi probable, sí. Os fascistas executaron no Alameda de Tui o 30 de outubro do 36, apenas 2 meses despois do asasinato de Bóveda, home de Amalia, non? Dous golpes durísimos, supoño, para a familia, non? Sí, claro. Primeiro foi o asesinato de Bóveda, que era sobriño político de Darío Álvarez Limeses. É dicir, Amalia era prima, Amalia Álvarez Gallego era prima de Darío e do meu pai, claro. No, ela era sobriña. Perdón, estou liando, no. Era prima do meu pai. Era prima, sobriña de Darío Álvarez Limeses e prima do meu pai. Entón, bueno, o asesinato de Bóveda, claro, foi un golpe tremendo, e despois houbo outras situacións posteriores, claro, posteriores. A represión sobre a familia exerceuse despois. Non se contentaron co asesinato de Darío e do Sí, porque a represión continuou co teu pai tamén, non? Con Xosé María Álvarez Blázquez, non? Sí, meu pai foi desterrado, era mestre e foi desterrado a un pobo de Zamora. Outro primo do meu pai, Álvarez, o pai de Emilio Álvarez Rey, que en este momento non. Ah, sí, Álvarez Gallego, claro. Outro Álvarez Gallego, Emilio, José, perdón, José Álvarez Gallego, mestre, tamén foi desterrado. En fin, outro primo morreu de mágoa, de pena, unha vez que soubo o asesinato de Bóveda. Bueno, e logo foron todos controlados, vixiados, ao longo de toda a ditadura, realmente. E supoño que a familia quedaría sinalada, non é fácil repoñerse de algo así, non? No, desde logo na xeración deles, indudablemente. Claro, eu non vivín eso, pero en canto soube da noticia, tería eu 14 ou 15 anos, do asesinato de meu avó, Bueno, entrou unha tristura enorme, claro, e unha ira política que continuo cultivando, non? É dicir, eu tiña unha posición, bueno, aos 14 anos non tiña ninguna posición, pero a miña posición política claramente situada na esquerda se consolidou con esa ira política que cultivo, como digo, relacionada coas posicións fascistas e moi concretamente, claro, co que pasou na miña familia, non? Porque na familia falábase disto, Pepe. Un pouco, como acontecía en moitas familias, estes asuntos eran non se aireaban por moitas razóns. Primeiro, porque lembrar todo aquilo producía unha gran tristura. Ademais, porque querían protexer aos fillos do futuro, para o futuro, non? Ou incluso para o presente, para que non se metesen en política, como se decía daquela. Non utilizaban argumentos propios, diríamos, en fin, do apoliticismo de dereitas, sino máis ben propios da prudencia ou conectados coa prudencia. Mesmo así, cando eu e outros meus primos estivemos estudiando na universidade e militando próximos a determinados partidos da esquerda, os nosos pais sabían, no? E non nos lo impediron, claro. Solo nos pedían prudencia. Bueno, en definitiva, que non revelar toda a historia da represión obedecía, como acontece en moitos outros casos, no? A causas múltiples. O meu pai, cando quería falar do seu pai, se lle cortaba a voz, non era capaz. Empezaba a falar, a lembrar cosas do pasado do seu pai, e era incapaz de continuar, non? En que medida marcou a teu pai principalmente, non, que foi o que viviu máis directamente, pois todo este desgarro? Falo do desgarro da morte, pero tamén do desgarro da separación como consecuencia dese desterro, non? Sí, bueno, el marchou a Coleses, o pobo este de Zamora, sentíase moi aillado, o pai acababa de ser fusilado, e sentíase moi lonxe, moi separado da familia, enfermou un irmán, Celso, que estivo na fronte de guerra e enfermou de tuberculose, que daquela era unha enfermedade mortal. En definitiva, había motivos suficientes como para botar de menos a familia e querer estar con eles. De modo que meu pai renunciou ao seu posto de traballo en Coleses, pediu unha excedencia definitiva e perdeu o posto. É dicir, non pudo recuperalo, pudo reingresar no magisterio a finais dos anos 60 acolléndose a un indulto. O sea que para ele significou non só tristura, desgarramento, senón a imposibilidade de continuar unha carreira docente que allí gustaba, non? Teño lido unha anécdota relacionada coa morte de Celso, precisamente, non? De cando lle deron permiso a teu pai para, bueno, para acudir ao enterro, supoño, do seu irmán e chegaron a multalo por proferir insultos, non? Contra o réxime, teño entendido. A meu pai. Fíxate, pois non lembro eso. Pois creo que pois eu teño lido que o multaron con 2500 pesetas. Hostia, no, sí, no. por proferir insultos contra, dicían, o glorioso alzamiento nacional. E un policía portugués que estaba patrullando por Tui golpearon, no, por non erguer a man facendo saudo fascista, non? Eu teño, claro, eu teño esa versión de que non ergueu a man. E un policía portugués o golpeou, sí. Desde logo que despois outro parente seu tamén, Xerardo Álvarez Gallego, cuñado de Bóveda, salvouse de milagro, acaba fuxindo a Portugal, disfrazado tamén de esmoleiro. Bueno, outra historia tremenda, non? A historia de como fuxir, non? A historia de como salvar a vida, non? Sí, e ademais estaba recén operado de apendicite. Tiña aínda as feridas e tal, que se saltaban os puntos e non sei que. O sea, unha situación auténticamente extrema. E en Portugal o collen e o devolven para España, para Galicia, non? Pero ao final o agacha alguén e consigue fuxir nun barco, un dos últimos barcos que marcha de aquí con presos, perdón, con exiliados. Sí. Xerardo, igual que Aníbal Otero, igual que Antón Alonso Ríos, que Juan Noya ou que Ramón de Valenzuela, deixaron testemunho da represión en distintos traballos que foron publicando anos despois de ser escritos. Cal foi e cal segue sendo, Pepe, o papel dos escritores, dos poetas, dos narradores na recuperación da memoria? Bueno, creo que foi fundamental a partir da transición, claro, porque ao longo dos anos da ditadura en Galicia e en España en xeral foi imposible publicar, e incluso escribir, porque había un proceso de autocensura que había que, bueno, supoño que está escrito, está comentado, está estudiado, ¿no? O autocensura. na escrita e mesmo incluso un regreso a liñas de estilo máis conservadoras ao longo dos anos da ditadura. Bueno, en todo caso, unha vez que na transición xa se poden decir cousas e publicar libros, eu creo que foi decisivo o papel de poetas e narradores no proceso de recuperación da memoria. O que pasa é que, claro, a quen chegan eses textos? Porque A quen quere oílos nada máis, non, supoño? A quen quere oílos, claro. Unha parte importante da poboación pois sigue actualmente incluso allea a ese drama colectivo, non? E alimentando tamén, non? Desde algúns sectores últimamente. Pois claro, naturalmente, claro. Terían que pasar 88 anos para que a sentenza franquista que condenou a Bóveda fora declarada nula e ilegal, foi hai case nada, e non ocorre o mesmo con outros casos. Non sei se a democracia, Pepe, ten unha débeda pendente con todos estes homes e mulleres asasinados e represaliados polo franquismo. Sí, creo que había que facer moitísimo máis. Menos mal que, bueno, houve unha primeira lei de memoria histórica moi insuficiente, a segunda subsana algúns dos defectos da anterior, pero quedan moitas cousas por facer e por reivindicar. E as asociacións da memoria histórica deberían intensificar. Eu formo parte de unha, eh? Hai dificultades tamén para botar adiante actividades, non? Dificultades que non emanan máis que da propia complexidade dese tipo de organismos. Pero bueno, sí, efectivamente, desde o Estado, desde os gobernos, hai que facer moito máis. Falo dos gobernos que teñan vontade de facelo, porque os outros, en fin, nin o penso. Pois Pepe Álvarez Cácomo, moitísimas grazas polo teu relato e por pasarte pola Ferida Aberta no 36, foi un placer. Moitas gracias a vos, gracias. Un bico. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López. Pois nesa prisión de Tui, onde estivo preso varios meses Darío Álvarez Limeses, había un pequeno módulo reservado para as mulleres. Alí estivo case un ano recluída no 1937 Concha Andrés García, a muller de Manuel Domínguez Pacheco, Taxota. A familia de Taxota foi duramente represaliada polos fascistas. Fusilaron a dous irmáns e tamén a Manuel Noia, irmán do seu cuñado Xoán Noia. Testemuña deste ronsel de represión foi a súa filla Darina Domínguez Andrés, que era tan só unha meniña cando estourou a guerra. Darina, a memoria viva do Baixo Miño, accedeu a contar a súa historia na Ferida Aberta no 36. Bueno, pois o que teño na cabeza é que a miña nai prenderon no 37. Bueno, porque meu pai habían movilizado as filas, entonces destinaron pa zona de Aragón, pasárase pa outro bando el en uns cuantos máis. Entonces, eso, pois bueno, e despois eu tiña un tío, Juan Noya, entonces o feito de que Juan Noya estaba, querían agarrarlo e non podían, pois non só prenderon a miña nai, sino que prenderon a sogra tamén, a miña abuela. Na prisión de Tui non tiñan ni váter, tiñan un caldeiro, moitos ratos. No, non lle daban comida, daban non sei que, bueno, pa que levaranlle cousas de fora, cociñaban elas. En ese tempo estaba tamén na cárcel que Josefa García Segré, que tamén é desa mesma época que ela estaba na cárcel. Eu conocín a Josefa de nena tamén. O sea que hubo moita solidaridade dentro de, pero bueno, a cárcel carecía de todo. Durante o tempo no que a súa nai estivo presa e seu pai mobilizado, uns tíos de Darina fixéronse cargo da pequena. Despois veu o desterro en Salvaterra, que se prolongou ata ben rematada a guerra. Pois en casa duns tíos que non tiñan fillos, despois de que miña nai soltaron, e se estuvo 11 meses presa, desterraron a pa Salvaterra, do Miño, porque aí ela tiña unha irmán casada. Con o que era en ese momento alcalde, pero bueno, era o alcalde porque era unha das familias así máis destacadas dese pueblo en aquela época, pero políticamente non figuraba en nada. A miña nai estuvo ali desterrada hasta que terminou a guerra. Darina, sobriña do que foi tenente de alcalde da Guarda Xoán Nolla, fundador da Sociedade Obreira da Guarda, da que foi secretario, e tamén do semanario Nuevo Heraldo, desde onde defendeu o agrarismo. Xoán conseguiu salvarse porque escapou tras producirse o alzamento militar. O seu irmán, o alcalde republicano da Guarda Manuel Nolla, foi fusilado tras ser martirizado, e a mesma sorte correu o seu sucesor, Brasilino Álvarez. Juan Nolla escondeuse porque, a ver, unha persona de dereitas que eran moi amigos, pois facilitoulle unhas chaves dunha casa desocupada e que se escondera rapidamente, que iban a por el. Pero os demais, aquí na Guardia, por exemplo, o alcalde tamén o fusilaron, porque non quiso esconderse, porque non tiña de nada de que ocultarse. Entonces, o meu tío salvouse porque se escondeu. Estuvo uns cuantos anos escondido. Pero ademais, outros dous tíos de Darina foron fusilados no 36. Falamos de Ángel Antonio Domínguez Pacheco, o primeiro presidente do Sindicato de Industrias Pesqueiras, o segundo destacado militante da CNT. Os dous foron prendidos ao pouco de producirse o alzamento e fusilados o 10 de agosto do 36 no Porriño canda outras tres persoas. Deixaron viúva e fillos. Os meus tíos foron fusilados, foron os primeiros o 10 de agosto, o día 10 de agosto. Un era mariñeiro, eu creo que en esa época o único que había era o comenzo de buscar melloras, no traballo e nada máis. Eran cinco, colleron a outros tres, cinco. Foron os primeiros que fusilaron aquí na Guardia. De los dos hermanos de él, uno, la mujer quedó embarazada del primer hijo, del único que hubo. Se quedó sola. Tuvieron que ampararla otra familia que era de izquierdas, ¿me entiendes? Porque la vida no había la abundancia que hay ahora, ni se pescaba como se pesca ahora. Vamos, este es un pueblo que vive mucho de la mar, ¿eh? Y el otro, pues con una pareja, un hijo y una hija, sin tener a nadie, o sea, que había tanta, tanta necesidad alrededor. O pai de Darina, Taxota, conseguiu salvarse. Pasou o bando republicano tras ser mobilizado polos fascistas e botou boa parte da guerra en Cartaxena. Meu pai non, sempre contou que a él non o levaron xa ao principio, porque él era ebanista, el traballaba aquí nun taller que hai aquí na Guardia, que había na Guardia, e estaba facendo uns muebles en Camposancos de unha familia que iba a casarse un deles, ¿no? El iba a traballar allí. El pensa que iso valeulle para que non se meteran con el de principios, entende? El ao movilizalo pasouse para outro bando, porque mire, meu pai non podía mirar a sangre, el era moi vivo, traballaba na madeira, e se se cortaba había que ponerlle porque unha silla primeiro. Entonces, eso de coller un fusil, pois para el iso era, bueno, terrible. Que ademais tiñan facilidades porque tiñan un regato nada máis entre un frente e outro en Aragón. El pasou logo o resto da guerra en Cartagena, porque el era afiliado á Marina, estuvo nun barco, el non disparou un tiro. Ao terminar a guerra colleu, bueno, encontrou, el axudou a unha xente tamén que era de dereitas e daqui da Guardia que estaba en Cartagena tamén. Tiña un amigo en Valencia, pero arranxou para poder os cartos, a moneda deles non servía para chegar aquí a Guardia, sin comunicarse antes con miña nai. Meu pai veo para aquí e miña nai estaba en Salvaterra. Chegar aquí a Guardia, presentouse ao día siguiente no cuartel, parece que ese eran as normas, e inmediatamente xa levaron o preso xa. Porque como se había escapado, levaron xa para a provincia de Huesca. Taxota foi enviado a Huesca, onde foi encarcerado e condenado a 30 anos de cadea. Finalmente, cumpriría 6. Consegue ser trasladado a Galicia, onde o internan na prisión de Camposancos. En maio de 1941 concédenlle a liberdade condicional e tras pasar un tempo internado no batallón disciplinario de presos traballadores en Celuán, en Marrocos, concédenlle a liberdade definitiva no ano 1945. El pertenecía ao batallón que el pertenecía, donde o habían destinado, ¿no?, o movilizalo, pois estaban en un cuartel que era Rapitán, chamábase o sitio de Zaragoza. Entonces, aí, pois que como se había escapado, para celebrarlle o juicio, ¿no? De os cinco ou seis eran, apareceron dous ou tres máis, aí o que habían acordado, pois, dicir, no?, en caso de que pasara o que verdadeiramente pasou despois, non coincidiron. Bueno, o caso é que el procesaron o Salá na provincia de Huesca, en Rapitán. E miña nai foi desde Salvaterra, sabendo que, bueno, a escondidas, marchouse en tren a Zaragoza, porque tiña unhos primos alá, había unha parte da súa familia, foi a Rapitán. En Huesca, pois aí en Rapitán foi donde o juzgaron, o condenaron, creo que foi a 30 anos ou cosa así. El estuvo un tempo ali, conseguiuse que viñera para aquí, para o pasaxe, para o campo de concentración. A ver, foi unha recomendación moi especial, porque ese tío de Salvaterra tiña un irmán en Madrid, que era profesora de música, bueno, pois es aí por a recomendación do director, que era un sacerdote do conservatorio, conseguiu que o truxeran de Rapitán para Camposancos. Pero bueno, eses viaxes eran de 20 e tantos días, de cárcel en cárcel, eh? E logo aquí, bueno, pues sí, foron reduciendo a condena, porque cerrou o campo de concentración, entonces saliu, primeiro iban a desterralo en Valencia ou en Alicante, porque exigían X kilómetros, el tiña un amigo alí que xa tiña traballo para el, e despois iso xa non se levou a cabo e soltaron, sí, soltaron en esa fecha. Pero Taxota non atopaba acomodo en Galicia. No 1951 toma un barco en Barcelona e marcha a Caracas, onde se reúne coa familia do seu cuñado Xoán Noia coa intención de facer algo de fortuna. Pero a morriña era enorme e a distancia inmensa, polo que 3 anos despois regresa a casa, onde se reúne por fin coa súa familia. Despois de todo iso, non había traballo. Bueno, o que se cobraba era unha miseria. Faltaba de todo. Pois meu pai, mira, para terminarte, foi pa Venezuela. Porque o Juan Noya sempre estuvimos moi unidos, ¿no? El como irmán da muller, el era máis novo, ela era dos maiores, pois tiña cinco fillos que empezaron a marchar para Venezuela. E logo, pois, meu pai tamén foi pa ganar unhos cuartos, pa poder comprar unha casiña, eh? Poder empezar de novo. A miña nai puxo unha tenda nesa casa de un pequeno bazar de louza primeiro, a traballar tamén. El solo foi a Venezuela, pero logo que non fóramos, non quiso levarnos a nós, porque el quería volver. Volveu pa aquí porque sempre lle gustou estar aquí, non se acomodou alá tampouco, non quería estar lá tampouco. Con todos esos todos problemas, meu pai morreu aos 97 anos. E miña nai con 101. Miña nai dicía que era o que lle debían a sociedade. Cando bota a vista atrás, Darín afirma que non cabe o perdón nin o esquecemento despois de tantos anos de terror. Apela á responsabilidade dos pobos ante masacres perpetradas hoxe en día, como a exercida por Israel contra Palestina. Olvidar non se pode. Lo más difícil es que era un terror. Yo creo que es lo que tenía mucha gente. Mi padre siempre dijo que en la guardia había muy buenas personas, pero esos años que se vivieron, por todo lo que yo llevo oído, pues eran terroríficos. Estamos vivindo ahora unha situación tamén que parece increíble que se chegue ao que estamos vivindo ahora, ¿no? Porque va a ver o que está pasando en Palestina ou en Ucrania, sobre todo de Palestina, ¿no? Iso non se pode concibir que nesta época pasen esas cousas, eh? A miseria humana non desaparece. Como dicíamos, a nai de Darina Domínguez Andrés estivo case un ano presa no cadea de Tui no ano 1937. Coincidiu en prisión coa mestra socialista Josefa García Segret, arrestada en agosto do 36, condenada a morte e recluída no cárcere tudense. A intervención do doutor Darío Álvarez Blázquez, fillo do tamén médico Darío Álvarez Limeses, librouna dunha morte segura ao axudarlle primeiro a simular un embarazo e despois un aborto sen feto. Elena Pousa estudou a situación das mulleres recluídas nesta prisión durante os anos da Guerra Civil. É unha das impulsoras da publicación Mulleres represaliadas no cárcere de Tui, editada hai un par de anos polo Concello. Elena, que tal? Moi boas. Tal, boas tardes. Cantas mulleres calculades que estiveron presas no penal? Bueno, a ver, cando se fala de mulleres represaliadas, escollemos desde o 36 ao 39, deixando fora pois o que podíamos encontrar nos fondos do cárcere, o libro de rexistros. Entón, que pasasen pola cadea ata o ano 1941, finais do 41, porque logo xa os libros están moi estragados e xa non se pode ler. Entre o 36, é dicir, desde xuño do 36 ata o 19, pasaron 140 mulleres, unhas 140. O perfil destas mulleres houbo que investigar a que correspondían. Só en algúns casos puñan o motivo do encerramento, cal fora o seu delito, non? Furto, aborto, o que sexa, non? A maior parte dos casos non tiñan o motivo, entón houbo que investigar cales realmente se corresponderían co que sería a represión política, e no sentido de represión ligada a tres factores, non? Porque represión, moita xente sabe que, bueno, que se andaban no contrabando tamén eran mulleres reprimidas, mulleres pobres, moitas delas xornaleiras, moitas delas portuguesas, non? Que as levaban pois, a ter que furtar, a ter que roubar ou a ter que vivir do trapixe, non? Entón, bueno, pois de todas esas houbo que buscar E entón as que quedaron, que foron 31, pódense subdividir en tres categorías. A primeira é aquelas que foron acusadas de rebelión militar e de apoio á rebelión, e entón aí hai catro mulleres que estiveron aquí e que foron encarceradas e sufriron e pasaron por un consello de guerra e acabaron en Saturrarán, no cárcere de Saturrarán. E entón, bueno, pois aí temos catro casos que son bastante coñecidos e que, bueno, que están en moitas outras investigacións. Por exemplo, María Gómez González, que era a alcaldesa da Cañiza, ou Josefa García Segrez, non? A mestra que vivía en Forcadela. E logo hai dúas máis que non se coñecen tanto, pero que sí tamén pasaron por Saturrarán, que é Consuelo Crespo García e Esperanza Gloria da Cuña Rodríguez. Esas catro serían, digamos, as represaliadas polas súas actividades, polas súas declaracións, polo seu cargo, non? María González era alcaldesa e Esperanza Gloria pois participara na defensa de lavadores. Entón, bueno, que son mulleres que dieron os CDRs e organizaron un pouco a defensa, non? Logo temos outras que se corresponden, que son moitas, a axuda, auxilio aos fuxidos. Que eses fuxidos pois tiñan que ver coa súa familia ou non, pero maiormente con familiares, ou seu home, ou seu irmán, e esas entraron pois moitísimas e máis ou menos foron collidas como reféns para que os seus parentes pensasen que eles eran os culpables de que elas estivesen ali, non? E logo un terceiro grupo de mulleres que son nais ou mulleres de recrutas que foron recrutas forzosos, daqueles que tiveron que ir á guerra e ao bando nacional, e ao estar no frente de batalla deciden desertar e pasan ao bando republicano, non? Ou simplemente fuxiron e non apareceron no alistamento. Entón, a todos estes tamén foron as mulleres a buscalas, as súas nais, e entón hai varios casos que logo, bueno, son capturados durante a guerra, son xulgados e tamén les caen moitísimos anos de cárcere en cárceres como Jaca ou en lugares bastante Claro, que tipo de castigos recibían? Quero dicir, de que penas estamos a falar? Moitos deles os de 30 anos. 30 anos tira a pena máxima, si non era consellos de guerra habíaos, pero das que están ligadas ás mulleres, moitos dos seus homes xa foran asesinados por consello de guerra ou por paseo ou por lo que sexa, ¿no? Pero neste caso, as que son mulleres de recrutas ou de fuxidos, bueno, pois todas elas teñen algunha ligazón con algunha persona que foi encarcerada ou que foi paseada, e entón, bueno, digamos que é un puzzle bastante completo, bastante visible, porque logo fixemos con todo isto, coa axuda dunha amiga miña que é diseñadora e pintora, e fixemos así como unha exposición na que se vise un pouco como era esta ligazón, este puzzle, non? E entón o que se ve é que o cárcere pois, é un medio de sometemento da poboación que causou moita dor nas familias e era pois infamante, dicir, as mulleres que entraban no cárcere xa quedaban co San Benito, non? Era pois unha maneira de reprimilas e conseguir o emudecemento do resto da poboación. As estrategias son así, as de dominio violento. Pero tamén iban acompañadas ás veces do embargo de bens. Cal moitas delas ao final quedaban máis pobres e vamos, con unha man diante e outra detrás, con fillos, con cargas, e entón, bueno, moitas delas sometidas pois xa a seguinte, digamos, método de sometemento, que é o empobrecemento. E mentres estiveron na cadea, que trato lles dispensaban, sabemos? Bueno, estaban mal porque era unha cadea habilitada para un determinado número de presos, pero neses días sobrepasaron a cantidade de persoas que ali cabían e tuveron que habilitar outros lugares en Tui. Un deles foi o seminario. O seminario acaba sendo cárcel, non? Porque non cabían. Entón os homes seguían estando na parte interior onde estaban os cabozos e as mulleres estaban na parte de diante. Si un está ali, ves é que o espazo é mínimo. E ali non estaban todas xuntas, non estuveron as 140 xuntas, pero sí consecutivamente, pero a veces había tantas que non tiñan nin sitio, non había onde facer as necesidades, había malamente un lugar onde cociñar algo, non lles daban de comer, e había ratas e piollos de todo, e as condicións bastante inhumanas e bastante difamantes, non? Hai constancia de que sufriran maltrato ou tortura? En algún caso parece que sí. Por exemplo, polo que conta Josefa García Segret, a muller de Guillermo Vicente Santiago, que foi o último alcalde republicano de Tui, pois esa tuvo unha illada durante uns días, non podía falar coas outras, e, bueno, estaba ali, supostamente sería para atemorizala, para ver si debía onde estaba escondido o seu home, e parece ser que bueno, que algún tipo de tortura, falaban de esa pinga de agua fría, agua quente ou así, pero despois os que como eran, digamos, encabezábanse máis pola parte masculina, pois non se sabe exactamente que tipo de torturas. A Evangelina Jaso parece que sí, que a deberon torturar bastante, porque o día que saliu para ser executada pois iba moi mal físicamente, pero tampouco se sabe exactamente que é o que lle fixeron. De todas elas, que hubo unha execución ou algunha máis foi condenada a morte? A única que foi executada foi ela. As outras que estaban para seren executadas conmutaronlle a pena porque decían que estaban preñadas, a María Gómez e a Josefa García Segret. E no caso de Evangelina entrou a noitiña e a mañá seguinte xa a fusilaron, utilizando o sistema do bando de guerra. Ni siquiera, digamos que tivo nin interrogatorios ni nada. Nesa mesma noite pois xa decidiron escarmentala, porque ela ademais viña da familia que eran dos, digamos, dos dirixentes sindicais e os máis importantes na zona, e o seu pai, Enrique Jaso, e logo o seu irmán, que tamén mataron, e o seu home. E ela estaba xa, digamos, como a cuarta da familia e non podía haber xa, perdón, e mataron xa ao día seguinte, sin máis. Despois desta investigación que realizaches xunto con outras compañeiras, crees que a sociedade lles fixo xustiza a todas estas mulleres? A sociedade o que ten é que recoñecer que, bueno, que o que se fixo que está mal. E no caso de Tui, cando eu me puxen a facer isto, pois puxenme a facer porque non había ninguén que o fixera. Vamos, non viña ninguén que se puxera a analizar a parte das mulleres, había traballos soltos por aí. Entón, eu, que non son historiadora, puxenme a facer este traballo, empecé e, bueno, vin que había tanta cousa que ao final pois engancheime e fun conseguindo identificar aquelas que eran pois da mesma familia e por que estaban ali, porque estaban dúas ou tres mulleres xuntas o mesmo día, porque entraban o mesmo día. Entón, ao final, grazas a unha serie de, bueno, pois de pesquisas, fun logrando saber cales eran as condicións familiares e por que estaban ali. Salvo as que son así moi coñecidas, que todo o mundo sabe por que están. A maioría son mulleres moi pouco coñecidas. E entón, cando se publicou o libro, que foi así de maneira un pouco para demostrar que, bueno, que tamén houbera mulleres encarceradas, pois a verdade é que foi un acto bastante reparador, porque ali estiveron todas as familias das persoas que estiveran no cárcere, fillos ou netos. E iso é moi importante, iso xa é o primeiro paso que hai que dar. Moitas netas que non sabían da historia da avoa ou tiñan unha historia mal contada, pois chegaron a ver iso de outra maneira. E iso, para min, xa foi, digamos, o mellor regalo que se lle pode dar a unha familia, non? Que coñezan de verdade o que lle pasou a súa avoa ou a súa nai, non? Pero ademais Elena Pousa é presidenta da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, Condado e a Louriña. Desde hai anos, a Comisión traballa para recuperar e divulgar a memoria dos veciños e veciñas desta zona represaliados polo franquismo. Un dos fitos dos últimos meses foi a exhumación dos corpos de catro veciños de Moaña asasinados no 36 e que permanecían sepultados na fosa de Cabreira en Salvaterra, non? Bueno, é un fito para a nosa comisión, que aquí exhumación xa hubo outras anteriormente, e tamén, digamos, con bons resultados, resultados positivos. Porque nesta zona, que é a zona sur de Pontevedra, hai unhas 21 fosas comuns que están localizadas. Desas fosas, a maioría, pois, son fosas comuns. Nestas fosas, pois, enterraban a xente que non tiña que ser necesariamente de aquí, moita xente, pois, era de Vigo ou aquelas que estaban no campo de concentración de Camposancos, que viñan de Asturias ou de León. Entón, nós, como comisión, tiñamos no noso plan de exhumación dúas que quedaban, dúas importantes. A primeira é a de Cabreira, neste momento é Histagra quen se ocupa de todo, e agora estamos xustamente na segunda, que é a fosa de Soutelo. E na de Soutelo, quen podería estar enterrado nesa fosa? Que información tedes? Vou explicar primeiro. A de Cabreira eran cinco, que non se sabía quen eran, sen nome. A partir de determinados indicios de que podían ser de fora, que non tiñan que ser de aquí da zona, sospeitábase que, bueno, podían ser mesmo da zona de Moaña. E a partir de aí, pois Pepe Novas, que forma parte da Asociación Amigos de Xoán Carballeira, empezou a tirar dese fío e foi descubrindo, pois, que xustamente había tamén cinco de Moaña que foran sacados nese día ou neses días e que desapareceran. Entón nunca se buscaran porque pensaban que estaban fondeados no mar. Pero bueno, a partir das investigacións e como había bastantes coincidencias, na zona de Salvaterra, pois, había unha importante documentación oral xa recollida, pois tirouse por ese fío e cando se exhumou encontráronse catro esqueletos e algúns deles, polo que estuvo estudando Serrulla, teñen bastante posibilidade de que sean dous dos que son de Moaña. O sea, dá a impresión a nivel antropolóxico que teñen características bastante fiables de seren uns deses. Ahora faltan as análisis xenéticas e aí teñen a sorte de que hai dúas fillas directas de non sei, ahora non me acordo de cales son os nomes dos que teñen as fillas, pero en principio habería, pois, unha grande posibilidade de éxito en canto se confirme polas probas de ADN que é algún deles, non? Entón xa o resto tamén serían de Moaña. E sobre a fosa de Soutelo, que información temos? Na fosa de Soutelo temos os nomes, de feito están todos os nomes, o que non temos claro é si están todos no mesmo buraco. E cantos serían? Serían sete. O que pasa que confirmados así no mesmo lugar, polo menos catro, nun lugar ali no Adro. E sabemos os nomes, pero a curiosidade neste caso é que é distinto, porque son xente que non estaba solteira e non teñen fillos directos. E sabemos que puido ser deles, o sea, que puido ter pasado con eles. Foron matados ali na zona do Picado, o Monte Picado, un monte que hai aí en Salcedo, onde mataron a varios. Entón, logo sabes que nos truxo, e que os mandaron traer pa aí, e que están soterrados aí porque o cura apuntou nomes e todo, non? E días. Entón, agora o que non sabemos é se están os catro, se están sete, se están todos no mesmo lugar. E logo a dificultade das probas de ADN engadidas porque non temos familiares directos, temos sobriños netos, e ese xa nos complica. Pero bueno, en principio xa conseguimos que, como estábamos aí pendentes de se podía exhumar ou non, solicitamos unha axuda á Federación Española de Municipios, que concede unha serie de axudas para isto, independentes das do Ministerio de Memoria Democrática, e déronnos uns cartos para empezar a exhumación. E seguramente, ao mellor neste verán, pois comezamos a facela. Que teríamos completado o mapa das fosas que nos corresponderían exhumar na zona en que traballamos nós como comisión. Logo xa quedan outras, pero son vestixios, non son fosas colectivas. Porque desas 21 das que me falabas nun principio, eses traballos están rematados, están identificados as vítimas. Bueno, a fosa de Camposancos, bueno, ali a fosa de Sestás non puido ser exhumada, nin a que había en Tui, por cambiaren o cemiterio de sitio, entón o refacer os cemiterios, pois levaron os osos para o osario e perdéronse. Pero logo temos outras como a de San Xián no Rosal, ou temos a Xinzo en Ponteareas, ou outras que xa foron exhumadas, algunhas con éxito, non? E entón, bueno, quedaban así de fosas colectivas estas dúas. E logo faltan por exhumar fosas individuais, se consideran fosas, non? Estas que son vestixios, sabemos que foron por ali enterrados, pero non temos nada máis. Son simplemente informacións de tipo oral que non pudemos confirmar. Nin siquiera sabemos exactamente, sabemos camiño de tal, pero non sabemos en que lugar exacto. Vamos a estar aí a andar a desfacer todo o camiño, non? Entón, bueno, son máis difíciles de conseguir. Entón, bueno, eu creo que unha vez completada coa de Soutelo, o que serían as fosas do sur de Pontevedra, que son moitas e que significan pois unha porcentaxe moi importante da provincia de Pontevedra, pois estaría un pouco o traballo xa rematado, xa feito. Rematado. Outra das frontes abertas é a declaración de lugares de memoria, non? Sabemos que este verán o goberno vai declarar a illa de San Simón, o Pazo de Meirás como lugares de memoria, pero que outros lugares desta zona da que estamos falando merecerían, Elena, este recoñecemento? Bueno, no caso da Guarda, por exemplo, a asociación que traballa na Guarda, que é a asociación a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Campo de Concentración de Camposancos en Fosa de Sestar, solicitaron xustamente a Fosa de Sestar como un lugar a memoria e xa teñen todo feito, presentado os papéis e parece que xa, digamos, estará dentro un pouco declarado. No caso de Tui, a través do Concello, tamén se pediron catro lugares, o que sería pois a Alameda, onde está o monumento, e onde se fusilaban, onde fusilaron os da tripulación do Cabo Fradera, o cárcere e ahora e teñen outro máis. Querían meter tamén a Volta da Moura, pero resulta que a Volta da Moura está máis ben situada en Salceda de Caselas. Entón, Salceda de Caselas vai pedir, está xa traballando niso, de pedir a declaración de lugar de memoria histórica da Volta de Moura. Entón, digamos que hai un traballo está facendo desde os distintos concellos ou desde as distintas asociacións, co cal dentro de pouco aquí teremos lugares que non son simplemente edificios carcerarios ou campos de concentración, senón lugares que teñen algunha relación coa represión. Por que é tan importante este recoñecemento, Elena? Bueno, en principio, os lugares da memoria é importante porque en ese lugar hai unha historia, e unha historia, ademais, que compre de vez en cando reactivar para que a xente non esqueza por que hai un monumento ali ou por que o que pasou ali, non? Entón, en moitos destes casos, o feito de que haxe un lugar da memoria vai facer que un mapa, unha cartografía da represión da zona moito máis completo, que iso se poida utilizar pois para outros fins, de tipo pedagóxico, de tipo, chamarlle moito, non? Pero que haxa xente que veña ao mellor a percorrer a zona e vaya a eses lugares a visitalos, non? Teren esa, un vai pois a Dachau ou vai a Mauthausen, non? A calquera sitio. No noso caso, moitas veces son lugares menos, digamos, menos así sobresalientes, non son como que sei, como un campo de concentración, o campo de concentración de Camposanto, sí, é importante o de Oia, pero quero dicir, outros son lugares máis pequenos, e incluso están aínda sen definir, é dicir, sen traballalos. No caso da Volta da Moura, que aínda é un anaco de monte, pois hai que darlle un proxecto, facer un proxecto, darlle un contido e, sobre todo, bueno, pues, darlle esa parte que é necesaria, que é un contido histórico e de informativo sobre todo para a educación, para que sexa un proxecto didáctico, un proxecto que sirva para logo explicar pois os feitos históricos. E en que outras actividades estades traballando na comisión agora, Elena? Neste momento temos varias actividades, algunhas veces son presentacións de libros que teñan que ver coa memoria, outras veces o que facemos pois son xantares, xantar republicano, e damoslle o premio pois a unha persoa destacada polos seus valores democráticos. Este ano demoslle o premio a Silverio Rivas, o escultor, por facer a escultura da Alameda e pola súa trayectoria en defensa dos valores republicanos. Ten pois moita obra pública e moita obra comprometida e solidaria, non? E logo, pois, tamén facemos os roteiros do señor Afranio. Agora para setembro ou outubro teremos o terceiro roteiro, vamos escollendo así pequenos treitos, tramos, e sobre iso pois facemos un percurso dunha mañán e despois pois temos o xantar de confraternización e a veces pois con algunha obra de teatro ou así. Pois Elena Pousa, presidenta da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, do Condado de Louriña, grazas polo teu traballo e tamén moitas grazas por querer compartilo connosco. Unha aperta. Unha aperta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Co gallo do ano Castelao, hoxe presentámosvos unha proposta que busca divulgar a figura de Castelao a través da música. Rubén Delís, que tal? Saúdos. Moi boas tardes, que tal? Rubén é compositor e autor, entre outros moitos traballos, de Celebrando a Castelao, artista polifacético, unha publicación inspirada na vida e na obra do Rianxeiro. Rubén, como soa Castelao para ti? Bueno, Castelao que é un artista polifacético, verdad? Entón, ele pode ter moitas sonoridades, moitos timbres. Eu escribo no meu libro que a parte narrativa é como unha música literaria, os seus debuxos son como melodías visuais que, bueno, expresan o que sería a alma do pobo, a parte política é como un compás de loita, de esperanza, sempre con a música como fío conductor, non, no libro. Entonces, para min Castelao sona tamén a un hino de resistencia. Como che digo, non, eu lle puxen o título Castelao artista polifacético porque eu me inspiro moito, non, nesa figura de un home versátil, un home con moitas cualidades, non, e que sempre os puxo ao servicio pois do pobo, ao servicio do idioma e ao servicio de Galicia. Claro, porque el sempre incidía precisamente niso de que estás falando, non? Desa necesidade de que a súa obra se lea como algo unitario, onde a literatura, a plástica, a política conforman un todo, como dis, ao servizo dunha idea, ao servizo de Galicia. Así é, así é. Ese meu propósito tamén, que desde aquí fomentar as novas generacións, o sea, chegar ás novas generacións e fomentar o orgullo pola cultura galega. E a mellor figura, quizáis, ou unha das máis salientables é Castelao, non? Porque el chegaba desde todos os puntos, non? E sempre por unha ideoloxía tuvo que exiliarse, marcharse, non? Moi a pesar del, simplemente por estar ao servicio de eso do que falamos, non? O servicio dun pobo, o servicio dunha lingua, o servicio dunha cultura que el creía que era unha riqueza. Eu tamén o creo, non? Eu sempre digo o mesmo, que eu falo 4 idiomas, falo inglés, falo portugués, porque miña esposa tamén é brasileira, falo castelán, pero eu presumo de galego. Me encantaría que esa figura de Castelao e a figura do idioma, non, de Galicia, pois que cada vez pois este máis de moda, non? Uh -huh. Quen se aproxime a Celebrando a Castelao, que vai atopar que non atope noutro tipo de proxectos, Rubén? Mira, Celebrando a Castelao é unha iniciativa doble, non? É unha iniciativa cultural ou literaria, como é o libro, e despois está a proposta musical, que é Volta Galicia en 6 cordas, que é un proxecto que eu xa levo anos tocando, que o que proxecto con ele a guitarra, en vez de ser a gaita o instrumento máis principal, pois é a guitarra. Entonces fan un recorrido por Galicia desde Alalá, Xotas, Muiñeiras, coa guitarra. Entonces inspirándome na figura de Castelao, tentando ser o máis versátil e abrir o abanico o máximo posible, pois facer unha parte máis de presentación do libro, máis poética incluso, non? Que ten, o libro tamén ten algunha poesía, é unha parte musical. Entón é unha proposta moi dinámica desde o meu punto de vista. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a Carlos, Pepe, Darina, Elena e Rubén por pasarvos por aquí e a todos e todas vos por acompañarnos neste capítulo dedicado á represión exercida polos fascistas no Val Miñor e no Baixo Miño durante a Guerra Civil. Un episodio que terá continuidade no vindeiro capítulo, onde entraremos nos campos de concentración de Camposancos e Oia. Calculamos que por o campo de concentración 50 máis ou 50 menos pasaron preto de 6.000 presos de guerra. Dormían un coa cabeza aquí e o pés do outro da cabeza, como latas de sardiñas, exactamente. Hubo un morto por enfermidade, outros puderon morrer en fugas improvisadas que intentaron facer atravesando o Miño, era unha zona moi complicada de corrientes, e moitos morreron afogados fuxindo. E logo había paseos moi frecuentes. Hai un registro no Concello de Oia correspondentes da época no que se fala de sobre 25 mortos por disenterías, etc. Despois hai testemuñas de presos a posteriori nos que falan de morte despois das tremendas palizas dos interrogatorios. Remarcó silenciosamente. Ni mi madre tiene esta información. Ella siempre explica que recuerda la imagen de cuando que se fue con su madre y su hermana pequeña a la estación y vio, pues, un hombre que no conocía de nada, ¿no? Con un aspecto, puedes imaginarte, demacrado, ¿no? Y su madre que le decía: "Ah, es papá", y ella escondida detrás de su madre porque no reconocía a su padre, ¿no? Y es una imagen que le queda. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iBooks ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.